Galicia activará o LUNS, o Novo Protocolo de Identificación e Manecho de Contactos Estreitos de Casos COVID, que só se realizarán entre as persoas relacionadas con ámbitos ou grupos vulnerables. Os positivos medran de forma lixeira en toda a comarca, a gasna pobra por todo son el Lousame, e tamén se incrementan en Galicia, onde se rondan os 17.000. O Conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, anunciou xe que Galicia porá en marcha o novo protocolo de identificación e manexo de contactos estreitos de casos positivos de COVID a partir deste lunes, día 7. O protocolo ten como obxectivo dirixir as actuacións a proteger a poboación máis vulnerable, reducindo as medidas na poboación xeral. Esta dinámica que les estoy comentando de llamar a los casos a todos los positivos Para preguntarles cuáles son sus contactos estrechos, ya no se va a hacer. No se va a hacer de manera general en la población. Ahora veremos que sí que se va a hacer en determinados ámbitos vulnerables. ¿Y por qué no? Bueno, pues porque ya no se va a cuarentenar a la población general. Luego, no se va a cuarentenar a la población general, no se va a realizar eh, una, la encuesta de caso para saber cuáles son los contactos estrechos a la población general. E lo que sí que se vamos a hacerlo va a ser con la, as persoas que están nun ámbito que consideramos vulnerable. Come pediu sentidiño, xa que a Consellería de Sanidade está a rexistrar un incremento dos casos. A partir do luns entrarase nunha fase de autocoidado, na que cada persoa contaxiada terá que avisar os seus contactos estreitos para que estremen as súas medidas de precaución. ¿Esto significa que nos podemos relajar? La respuesta claramente es no. Significa que cambia el, el sistema de vigilancia, significa que en vez de cuarentenar, vamos a recomendar una vigilancia durante 10 días, no, solo de, no solamente de, de, de la aparición de síntomas, sino de mantener escrupulosamente todas las medidas que llevamos recomendando durante mucho tiempo en, estas, en las personas eh, que, eh, que son contactos estrechos. E insisto que, bueno, que esto es lo que hasta ahora os les podemos contar. El manejo de casos va a seguir siendo el mismo, los autotests van a seguir, vamos a, a seguir exactamente igual, aunque con toda probabilidad este escenario vamos a tener que volver a contárselo modificado en, en, unos, en unos días. En cuanto a evolución, dos contagios, todos los concellos, la comarca, a Agasapobra, todos son el USAME, contan con y aumento dos mesmos. Ribeira resiste a 191 positivos a dúas semanas, cinco menos que onte. Sen embargo, a sete días, a cifra aumenta en 13 a 2,89. Boiro ten 112 casos a 14 días, dous menos que na xornada anterior, pero unha semana os datos suman 13 casos máis para un total de 55. Noia contabiliza 103 contagios a dúas semanas, 10 menos que onte, sen embargo a sete días en Gade 3 e chega aos 45. En Muros hai 80 positivos a 14 días, 3 menos que onte e 53 a unha semana, un máis. Rianxo registra 72 casos a dúas semanas, un incremento de 10 respecto a onte, e 44 a sete días, 15 máis. Outes, contan con 50 contaxios a 14 días, un menos que onte, e 23 a unha semana, un máis. Os restantes tres concellos continúan co descenso dos positivos. Por todos onte, en 74 casos, a dúas semanas, oito menos que onte, e 28 a sete días, dous menos. Na pobra, hai 66 contagios a 14 días, un descenso de sete, e a unha semana caen en 5 a 34. Lousame contabiliza 34 positivos a dúas semanas, 8 menos que onte e 12 a 7 días. 6 menos. Galicia encadea unha xornada máis rexistrando un aumento nos contaxios. Nas últimas 24 horas detectáronse 1804 positivos e os casos activos incrementanse a 6.933, 600 máis que onte. Nos hospitais galegos hai 420 persoas ingresadas por coronavirus, cinco máis que onte. En planta atópanse 391, seis menos que na xornada anterior, mentres que en cuidados intensivos permanecen 29 pacientes, un máis que onte.